Boas! Eu son Xavi e hoxe vos vou ensinar a facer esta máscara de tea moi sinxela. Como vedes, tamén ten filtro, arame e unhas gomas que eu as fixen cunha media e é moi cómoda. Eu utilicei unha máquina de coser. Ainda que, bueno, se non tendes máquina de coser, o teredes que facer ca agulla e o fío. E sen liarme máis, imos aló. Que precisamos? Unha camiseta 100% algodón como esta que me encontrín. Unha tea que non deixe pasar a auga como esta bolsa da compra. Ou este anaco de tea que collín dunha bata do hospital. Unhas gomas ou unhas medias como esta. E un arame como os do pan de molde. Para facer a máscara precisaremos dous trozos de tea dun tamaño de 20 cm por 24 cm. E como vedes, eu xa os teño recortados para non perder o tempo. O que faremos agora vai ser unha dobrez dun centímetro. E pasaremos o ferro para que quede ben marcada. Dobraremos de novo e pasaremos outra vez o ferro. E o mesmo co outro trozo de tea. Agora colleremos os alfinetes e os poremos ao redor para despois coser sen problemas. Colleremos tamén a regla e un alfinete. E poremos o alfinete a 5 cm do centro no lado que está doblado. Mais colleremos outro alfinete e o poremos a 10 cm do outro. Entón, nós o que faremos vai ser coser todo por aquí ata aquí. E daqui a aquí non se coserá, xa que será o peto. Agora poremos o resto de alfinetes. Agora coseremos por onde indiquei anteriormente, rodeando todo o trozo de tea. E pasaremos o ferro para que quede ben. E como vedes, aquí está o peto. Entón daremoslle a volta por aí. E quedaría algo tal que así. Agora faremos dúas dobreces en zigzag dun centímetro e medio cada unha. Como vedes, debería de quedar algo tal que así. E pranchamos para que quede ca forma. O peto máis as dobreces teñen que estar apuntando para baixo. É moi importante. Entón, agora daremoslle a volta á máscara e faremos dúas dobreces de 2 cm cada unha a cada extremo da máscara. Tamén pasaremos o ferro para que queden ben marcadas as dobreces. E vos debería de quedar algo tal que así. Agora coseremos nas dúas dobreces deixando un oco. Acordádevos de que se cosa no sentido das dobreces. E así non tropezaremos con ninguna e non teremos problemas. Unha vez rematamos de coser, faremos as gomas. Para iso, colleremos a media máis un imperdíbel. Mas, e coas tesoiras, faremos dúas tiras.
Aquí vai unha e a outra. E agora, colleremos de novo as teixoiras e as cortaremos pola metade, para pasalas pola especie de túneles que fixemos anteriormente. Agora, colleremos o imperdíbel e o abriremos. E pasaremos por el a media. O pecharemos e o pasaremos por un dos canales que fixemos. E como vedes, xa teño os dous. Agora faremos un nó en cada un. Un nó pequeniño. E o pasaremos por dentro do túnel para que non se vexa o nó. E quede máis bonito. E faremos co outro o mesmo. E quedaría algo así. Agora colleremos o arame e o meteremos polo peto ata o fondo da máscara. E o acomodaremos máis ou menos no centro. Entón, agora coseremos ao redor del para que quede moi ben. Como vedes, a máscara está case rematada, só lle queda o filtro. Para facer o filtro temos un problema, é que a máscara é moito máis grande estirada que encollida. Entón, o filtro tendrá que ser máis grande que a máscara plegada. Polo tanto, mediremos sempre quitándolle máis ou menos un centímetro para que quepe mellor. E a mí mídeme 12 centímetros. Estirada dende o arame, non contedes o arame, recordade, ata o peto, mídeme quitándolle un centímetro 13 centímetros. Entón, agora procederemos a recortar e a marcar. Para rematar a máscara, meteremos o filtro dentro. Como vedes, a mí custoume un pouquiño, xa que non é cousa fácil, así que non vos preocupedes. Se non vos cabe, podedes probar a facela máis pequena. E así quedaría. Como vedes, é moi bonita e podes estirar moito para cubrir ben a boca. Tamén o arame se deforma ca forma da nariz. Que vos parece se agora vos ensino como queda na cara posta? Orella, orella. E como vedes, xa estaría. E espero que vos houbera... Ui, espera. Mellor quítome isto, non? Sí, mellor. Espero que vos houbera gustado como fixen a miña máscara. E que vos houbera sido moi sinxela de facer. Así que sen nada máis que dicir, adeus! Vídeo terminado. Vou me super a presumir da miña nova máscara e de paso compro leite.